Nuno Rodríguez e Adrián Bence, veciños de Chantada e afeccionados ao mundo do rally e do motor, iniciaron esta tarde a aventura Maroc Challenge Sprint 2017, un reto solidario que se desenvolverá en África e que iniciou a súa conta atrás hai unhas horas na Praza do Cantón. Esta aventura consiste nun rally solidario no que levaremos material escolar para deixar nunha ONG ali en Marrocos para as aldeias máis desfavorecidas favorecidas. Eh, como eh, xurdeu a idea de de apuntarvos a esta a idea. historia? A idea xurdiu basicamente polo aburrimiento vai. Sí. Eh, nunha pequena convivencia que tivemos en en Lugo. Lugo. Eh, pois pues empezamos a ver vídeos de desta de aventura, da Marrow Challenger. Eh, bueno, parecémonos unha pasada para levarse coches de serie, eh, coches vellos e, eh, e eh, dixemos, bueno, pois pues, temos o que facer, temos o que facer, e ao final... Dixemos. Aquí <laughs> están. O automóvil deportivo levará o nome de Chantada e dos colaboradores nesta acción por moitos puntos de España e ata Marrocos. Como ven, case non cabía unha agulla máis e todo era un pouco de nervos e moita ilusión para quen ama a competición sobre catro rodas. Só so de xente aficionada aos rallies, non? Sí, sí. Desde fai moito tempo? Fai moito tempo. Eu xa fun copiloto, con Ulloa, e eh, eh, bueno, sempre nos tiraron os ferros, como se sole decir. Así que agora vades a levar o nome de Chantada por aí, polo Sáhara. Pois pues, sí, sí. Por Sáhara é por, eh, por, por, toda de Ante. España de Bueno, sí. en realidad, claro, tedes que cruzar toda España. contádeme como é, mañá ás 5 da tarde tedes que ah, estar? Si, sí, mañá ás 5 da tarde temos que estar verificando en Motril. E despois facemos noite ali en Motril, e, o sábado ás 8 e media da mañá salemos o ferry para a Locei, ma a, a, ciudad, e chegamos ali ás 11. E despois, bueno, sería un lace hasta Midelt, que se chama de uns 300 km o sábado, onde deixaremos o material escolar xa, e despois empezaríamos o que é a, a prova deportiva xa. E como sería un pouco así a grandes rasgos esta prova? Porque creo que dura unha semana aproximadamente. Si, sí, dura unha semana, e pois pues a grandes rargo, a verdade é que vamos <laughs> un pouco en blanco, pero bueno, pois pues eso, moito moita terra, moitos camiños, sobre todo eso, camiños e eh, moito palear nos dicen, e eh, bueno, pois pues, se si hai averías tamén, pois pues hai que reparar, levamos pois pues eso, un material, non sei, recambios de todo tipo. De todo... Bueno, vai, metido por baixo, pero. <laughs> nada y eso y allí pues buscarte vida como se pueda las leves, rodas que de empañar. recambio... sí bueno realmente las rodas que levamos simplemente las que están montadas ahora simplemente son para baixar a, a motriz Hasta que motriz. son rodas de calle y esas bueno pues ya son de tierra que pues ya se puede bailar a presión eh, bueno pues van bastante más, mejor que que as de asfalto digamos de En realidad é un rally competitivo, quero dicir, hai gañadores... Non... Mm, sí, é unha prova deportiva na que hai clasificacións, pero bueno, o tema principal no, hai, pero... é pasalo ben, a aventura é, é o tema solidario. É, nada, a convivencia, a no. aventura, vai. Nesta carreira solidaria participarán alrededor de 170 equipos como o de Adrián en Uno, o Estoupa Dunas. Cruzarán Marrocos cada un coa súa filosofía no que veo a definirse como un raiz auténtico de baixo custe de aquí de Galicia, creo que solo vamos nós a este en concreto. Sei que hoxe arranca outro rally parecido. Eh, sei que vai xente de Lugo, e eh de pois pues de Lugo, de Lugo creo que van dúas persoas. De Lugo é eh, outro de Vigo, me parece. Javier, non sei. Sé. E como preparaste o coche? Porque supoño que eso a aventura xa empezou aí, non? Bueno, o coche levámolo preparando desde o ano pasado, antes do, do verán, hasta fai <laughs> cinco hasta, minutos sí, hasta fai media hora, <laughs> máis ou menos <laughs> e eh, eh, nada, pouco a pouco os fines de semana sobre todo e eh, sí. no brau dimos lle bastante bastante Mena. fuerte e sí. eh, nada, nos ratos libres facerlle cousas e eh, Vos eh, mesmos eh, o fixestes sí, todo? Si, sí, sí, hubo xente que nos ajudou, que nos botou a mão, que nos deu ideas, mm. Eh, de todo. Pero, bueno, basicamente fixemos nos todo. Está prácticamente de serie o coche, pero todas as piezas de desgaste e tal, pois pues eso sí que cambiamos todo. Subimos un pouco a suspensión, ainda que agora con todo que levamos parece que vai baixinha. Cargados de lápis, rotuladores, cadernos, gomas de borrar, ceras de colorear e todo tipo de material escolar arrancaron o motor da súa pequena xoia Citroën. Algún mensaxe que lle queirades dar así aos veciños de Chantada, amigos, familia, ahora que o... estades a punto de arrancar desde a tele? Que esperamos volver. <laughs> eh, nada, nada. Eh, dar os agradecementos a toda a xente que, que nos aportou material escolar, o Concello que nos fixo aí, asudou nos a facer unhas chaquetas co logo, que podías enseñar despois. Eh e nada, a toda a xente que nos axudou no coche e a... nos deu ánimo, bueno, vale, apoio moral, moral, moita xente, a, mundo, a toda a xente que nos animou a facer ver esta aventura tuvemos, tuvemos moito, tu, moito apoio había xente que non, que non o veía pero en plan cachondeo decían é no, isto non volva a andar ainda non o ve non ve, pero bueno é importante que o vexades vos. Si, si Que son os protagonistas. Nos vemoslo, por menos. Eu con estar aquí xa ahora que xa me dou casi por satisfeito. En serio, O sea, xa... sí. Porque ali... que compaxinar os vosos traballos con todo isto, que non é doado, claro. Sí, a verdad foi unha labor bastante persistente e dura neste coche. Moitas horas, moitísimas horas sí. de traballo. Agardan que todo chegue ao seu destino e cumprir co fin solidario. No aspecto deportivo, acadar a mellor marca posible, pero, sobre todo, gozar desta inesquecible viaxe.